Orras está na Champions da petanca. Teñen precisión de cirurxián, forza de atleta e non perden ningún adestramento. Coñecemos todos os segredos do deporte das bolas máxicas. Xubilados de élite, hoxe no termómetro. Bueno, pois porque queremos saber 1:15 do mediodía cal é o segredo de que Valdeorras se está a converter pois nunha potencia nesto da petanca. Rocío Padín, achegámonos a un adestramento, non? A un adestramento están aquí quentando motores, pero mirade pa aquí que técnica, que precisión, que maravilla. Aquí este club do Barco de Valdeorras está pero máis a obra. E aquí vamos, aquí organizades de todo, non? Sí, organizamos campeonatos con outros clubs e torneos tamén, que casi estamos na élite. Bueno, sin o casi, Marisa, sin o casi. Pero que aquí, ademais, en este club non só xogades a petanca. Pois claro que non só xogamos a petanca, senón cando o tempo é moi malo, temos un salón moi ben acondicionado, ya lavamos, e xogamos as cartas, xogamos o ajedrez, as damas, ou temos un bingo tamén, e un dominó para pasar o retiño. Home, aquí é que lle dan a todo, porque ademais é que isto empezou en 2016, está corrente, pero como foi que surxiu todo isto? Isto surxiu entre dous amigos que empezamos a fazer aquí unha pista, a pista fixernos pequena porque viñeron máis amigos, e hoxe estamos con 8 pistas. De unha pista foron a 3 pistas e de 3 pistas a 8. Eu vou a vir aquí a falar con Gabriel, que é o profe deste petanca. A ver, Gabriel, danos as claves para poder botar un bo partido, unha boa petanca. Bueno, pois para facer un bon partido hai que ser ben 4 para facer dupletas ou ben 6. Para facer tripletas. A ver, hai que colocarse no arco, que eu vexo aquí a Marisa no arco, non? E a hora de lanzar, como facemos ca man? Ela levanta a mão e trata de acercar o máximo que poda o bolinche. Mira, ahora, por exemplo... O bolinche é esa bola de color, Sí, ahora, por exemplo, está no segundo puesto. Que precisión, Marisa. Mira, bum, o bolinche. Ahora gana. Ai, vai, sí, señor. Pero mira, pa aquí onde anda Bautista? Bautista xa marchou, xa non sei onde está. Bautista, ti queres máis de dupletas ou de tripletas? Eu son de dupletas e de tripletas na petanca, pero incluyamos solo en petanca. Ah, vale, estamos a falar solo de petanca. En petanca, correcto. Ti eres de dupletas, entón? De dupletas, sí. Ande, sí. Pero mira unha cousiña, aquí cando falamos de petanca estamos a falar un deporte moi completo cunha che de beneficios. Bueno, pois facemos deporte e o máis importante, pois pasámoslo ben. Falou Suso e falou ben. Un deporte que nos axuda a movernos, a evitar estar sedentarios, a pasalo ben e, sobre todo, a estar cos nosos compañeiros. Que, sabes que vos digo? Que quedo aquí dándolle un partidillo de petanca. Como ten que ser no Barco de Valdeorras? Veña, dalla aí, Suso! Bueno, Rocío Padín, 1:18 minutos, saben que se afilia aí a ese clube no Barco de Valdeorras. A ver, Bernardo, a petanca sempre se asocia, non, a xente maior, como que lles gusta máis este xogo. Dende cando se xoga a petanca? Pois xa os gregos, Rocío, xogaban con pedras planas e redondas do río alá polo século VI antes de Cristo, pero a petanca como tal, a que hoxe coñecemos, nace en 1907 na Provenza francesa. O seu nome ven da expresión pétanque, ou pétanque, o que sería pés quietos. Hai quen di que o inventou un xogador que perdeu as dúas pernas, hai quen di que foi un home que sufría traumatismo articular e un amigo lle preparou pois un xogo de terreo como máis reducido. O certo é que o primeiro torneo oficial celebrouse en 1910. Rápido se estendeu como unha modalidade moi popular en Francia e rápido tamén polo resto de Europa. Aquí en España hai Federación Nacional con peso, de renome, lévanse a cabo mundiais de petanca, o do ano pasado celebrouse en Helsinki, e a petanca tamén tivo aparicións no cine, na literatura, na banda deseñada. Asterix e Obelix, por exemplo, ben na Galia ou ben en Córcega, xa xogaban cunha especie de petanca con pedras, como vemos. E aquí en Galicia, o ano pasado, o Club de Petanca da Coruña organizou o primeiro torneo internacional, un Open de petanca, no campo de fútbol da Zapateira, da cidade herculina. Aquí tamén medra esa afección. Sumamos medio cento de equipos en Galicia. Antes de xogar, lembrade, Manel, que cerven todos os músculos, bíceps, tríceps, pernas, brazos...
Non queremos lesións. María, ti daseche ben a petanca ou non? Eu nunca xoguei, o que sí que vexo é moita felicidade nesta xente, que aprendan os futboleros, que se vían moi felices, e despois tamén animar aos concellos para que fagan torneos de a parroquia da Villa de Abade contra a de Cabaleiros, esta xente que lle parece que non pode facer nada, pero que, aínda que che falla a rodilla, va al chamán. Eu creo que, a ver, fomentar isto, sobre todo, o felices que son, logo van a tomar un viño, unha boa comidiña. E que estampas como esa que estamos vendo aí en directo, unha maravilla. Unha maravilla. Estupendos. Aquí en Santiago, polo menos, hai moita tradición non da petanca tanto da chave, non? Que, bueno, pois tamén están ali xogando moito tempo, botan uns contos, o aire libre, que tamén isto é importante, non? Facer actividades cando o tempo o permite e despois estar nos bares, que isto va moi ligado co dos bares das aldeas, pois tamén van ao bar. Porque aí ademais contaban que xogaban a ras, xogan a petanca, son a máis cousas. Dúas cousas. Eu penso que podíamos poñernos a disposición de Rocío Padín, ¿no? Para que forme un equipo de petanca. Pero por outro lado, eu voulle recomendar ao señor que falou e tal, que non diga nada do bingo. Por? Porque se non facenda... Bueno, serán de ceuriños. Non descansa. Non descansa, a cabeza non para. Un pleito, ollo aí a todo, madre mía. Bueno, 1:21 minutos do mediodía. Non sei se lembran esta imaxe que foi, de feito, portada de revista. Fai uns días o protagonista era o rei Xoán